In 800 feet, turn left. In 1,000 feet, make a U-turn. I already went there. Stop it. Turn at Grand Rounds Trail, then turn right to stay on North Cedar Lake Regional Trail. Turn right to stay on North Cedar Lake Regional Trail, Cedar Lake Trail. Baby, ¿no? Southwest. Nope. In 800 feet, keep left to stay on North Cedar Lake Regional Trail, Cedar Lake Trail. In 600 feet, slight right to stay on Cedar Lake Parkway, Grand Rounds Trail. Slight right to stay on Cedar Lake Parkway, Grand Rounds Trail, then turn right. Xa sei que celebrar o Cabo d'Ano tantos días despois da data conmemorativa é un pouco trapalleiro. Mas o día de San Martiño é un día
como calquera outro, incluso melló, porque é o día de morrer os porcos, falando de mortos. Turn right towards South Wayzata Boulevard, then turn right onto South Wayzata Boulevard. O porco é outra especie de morto vivinte que despois de morrer ten longa vida nas cociñas dos galegos. Imos conmemorar este cuarto cabo d'ano repasando as 4 cancións máis escoitadas por min nestes 4 anos dentro do espectro da música. Imos comezar de abaixo arriba. A cuarta canción é un cuarto de Half Asleep, da que fixemos un especial, o segundo programa de Commerce Baby, e que recentemente publicou un novo disco chamado Subtitles Silent Versions, que igual que aquel primeiro We Are Now City Improfile, altamente recomendable se sodes amantes da música triste. Chavante destas 4 cancións que escoitar e que son cancións de hai 3 ou 4 anos a maior. In 600 feet, slight right to stay on Grand Rounds Trail. E a delas, supoño que será porque daquela coñecía menos música libre e tiña máis tempo para escoitala. E agora o volume enorme, cada vez máis grande, do cal me alegro, fai imposible dedicarlle tantas horas de escoita a... Slight right to stay on Grand Rounds Trail. Tanta, os discos. O máis recente dos, das cancións que escollín ou que escoitei... In a quarter mile, turn right to stay on Grand Rounds Trail.
máis tempo, é Dangerous Strangers dos Superhumanoids, que é do ano pasado. Unha banda moi interesante dos de Los Ángeles, California, que forman parte do Netlabel Hit City USA, onde tamén podes descubrir a The Franks, máis rockeiros, e, inda que non se xa libre, bandas tan interesantes como Lord Hero. Superhumanoids, Dangerous Strangers. To stay on Grand Rounds Trail, then turn left onto Grand Rounds Trail. Turn left onto Grand Rounds Trail, Theodore Worth Parkway. In a quarter mile, turn right onto Plymouth Avenue North. To Plymouth Avenue North. Commons, baby. A terceira canción que imos ides escoitar é Sueño dos venezolanos jóvenes y sexys, un dúo formado por Lucila e Chequi, que cando vos pusen a primeira vez en Commons Baby eran apenas coñecidos, grazas, entre outras cousas, o medio apadriñado de Xoel López, polo menos Chequi, tivo certa repercusión en Europa. De feito, veu con el de xira, unha xira que recollía a distintos músicos de Latinoamérica que descubriu nas súas xiras por alá. O tema Suerte está recollido no EP Bruno, do que despois fixeron outro EP de remesturas, e que descubrimos a través do Netlabel mexicano de Pony Republic, un label que agora mesmo anda así como parece que un pouco parado desde aí máis dun ano. En calquera caso,
Jóvenes y Sexys foi todo un descubrimento e que non nos cansamos de escoitar cancións como este suelto. This shit, come on.